A EMPE rematou en Pontevedra o seu periplo de Afterworks, fixo nas instalacións do Liceo Casino coa xornalista Pilar Cernuda como invitada. Na súa intervención, a tamén escritora fixo fincape na inestabilidade e incertidume económica e política do tempo actual. Hay que pelear y votar a los mejores, no los que nos caen mejor, sino votar a los mejores, a la gente con experiencia, con trayectoria, con sentido del deber, con sentido del Estado, comprometidos con España y con los españoles. Te lo he dicho hace un momento, pero tenemos que pelear para que eso se consiga. Ya está bien de caras bonitas y picos de oro. Esta sensación comparte o presidente de AEMPE. Preocupanlle especialmente os últimos movementos legislativos que se están a producir, que afectan principalmente a empresarios e autónomos. Se está vendo unha situación que calquera que goberna, calquera que legisla, pode meter a pata en un momento determinado. De acordo? Para corrixir se está a tempo, pero bueno, ou para non corrixir, pero bueno. Pero hai meteduras de pata que son moi graves, tremendamente graves. E hai unha incertidumbre ahora neste momento. Con esta iniciativa, a EMPE buscou favorecer a interrelación entre os seus socios a través de actividades que procuran crear un momento productivo tras as xornadas de traballo. Finalizado este ciclo de Afterworks, a asociación continúa a súa programación con diferentes xornadas e talleres formativos que se desenvolverán ata o 1 de decembro.